Bueno, pois moi bo día a todos por acompañarnos nesta rolda de prensa na que xa paso a informar dos asuntos máis relevantes que aprobamos na Xunta de Goberno. E como veño facendo ultimamente, comenzamos falando de mobilidade na nosa provincia. Hoxe mobilizamos 1,5 millón máis para continuar coa mellora das estradas desta provincia. Por un lado, adquirimos maquinaria para o parque móvil e, por outro, avanzamos na contratación das obras para seguir renovando a rede viaria da Deputación de Lugo. Este venres, con proxectos que afectan a estradas provinciais, o seu paso por varios concellos, que son o de Xermade, Paradela, Taboada, Palas de Rei, Friol e tamén o de Chantada. No apartado das obras, demos luz verde a un novo investimento de máis de €500,000 para rehabilitar 5 estradas provinciais ao seu paso por Xermade e Paradela. No caso do Concello de Xermade, o proxecto que licitamos hoxe servirá para darlle unha volta moi importante á mobilidade na capitalidade do municipio. Son preto de €250,000 os que vamos a investir para mellorar diferentes tramos de 4 estradas provinciais na súa confluencia no núcleo urbano de Xermade. Son a LUP 2201 e o seu ramal, a LUP 2203, a 2205 e a 2213. En total, acondicionaránse preto de 2 quilómetros nos que levaremos a cabo melloras na drenaxe, no que se vai a pavimentar con aglomerado en quente, se vai a repor a sinalización. No caso do Concello de Paradela, rehabilitaremos cun orzamento de preto de €288,000 4 quilómetros da LUP 4201, que é a estrada que vai de Pacios a Mosteiro Vello. Esta é unha vía fundamental para vertebrar o Concello e que, ademais, dá acceso a servizos públicos fundamentais. As obras neste caso van a consistir na reapertura das cunetas, na pavimentación con aglomerado en quente e tamén na reposición da sinalización. Ademais de todo isto, á altura do CEIP de San Miguel, acometeremos un paso elevado e con esta actuación o que facemos é garantir a seguridade peonil e dar resposta a unha bella demanda dos veciños e veciños desta zona. Tanto no caso de Xermade como no caso de Paradela, o prazo de execución vai a ser de 4 meses dende que comecen as obras, así que os veciños non se verán moi molestados por estas actuacións. E hoxe, ademais, tamén axudicamos 3 proxectos para renovar estradas en Taboada, en Palas de Rei, Friol e Chantada. En Taboada, preto de €300,000 para acondicionar os 6 primeiros quilómetros da LUP 6001 que conecta a capitalidade do Concello con Mundín por Adá. Esta é unha arteria local importante para articular o Concello e a súa conexión con Chantada e Portomarín, e a adxudicataria, que é Construcciones Leonardo Miguélez, encargarase dos traballos que van a consistir, ademais de na mellora da drenaxe, da pavimentación con aglomerado en quente a sinalización, na execución dun muro de escollera para estabilizar o trazado nun tramo da vía. No caso de Palas de Rei e Friol, o que fixemos foi adxudicar a rehabilitación de varios tramos da LUP 4004. Aí vamos a destinar €270,000 a mellorar esta vía que conecta os núcleos de Devesa de Rei, Ribeira e Xende. É especialmente relevante para este Concello esta actuación porque dá servizo a explotacións gandeiras, a unha casa de turismo rural e a varias igrexas que forman parte do patrimonio arquitectónico e con valor turístico neste Concello. As obras, que neste caso vai a executar Cholo SL, consistirán na reapertura das cunetas, na pavimentación e sinalización e van a afectar a 3 tramos, ao principio e ao final da vía, e van a contar con un prazo de execución dun total de 4 meses. Finalmente, no Concello de Chantada, adxudicamos por €248,000 os traballos para a rehabilitación completa do firme da LUP 1819. A adxudicataria, Explotaciones Gallegas SL, encargarase neste caso de realizar as obras que van a afectar a máis dos 3,7 quilómetros cos que conta esta vía e realizaránse melloras na drenaxe, na pavimentación con aglomerado en quente e tamén se vai a pintar a vía e se reporá a sinalización, ao igual que en casos anteriores, con un prazo de execución de 4 meses.
Este é un arranxo demandado dende fai tempo pola veciñanza porque esta estrada conecta as parroquias de Quinzán das Peras e Mundín, dando servizo tamén a entidades de poboación importantes como son Ferreiros, Nande ou Amorín. E aínda que non ten que ver coas obras, pero sí coa mobilidade e a súa mellora dentro da provincia, licitamos tamén unha excavadora de cadeas de goma para renovar a maquinaria do parque móvil. Isto vai a supor unha inversión de 160.000 euros nunha ferramenta, nunha máquina fundamental para este servicio porque permite realizar traballos de excavación, movimento de terras, mantemento de camiños e infraestructuras e tamén a limpeza de cunetas. Está claro, como dicimos en outras ocasións, que a mobilidade é un dos piares da nosa acción de goberno e outro é a cooperación cos concellos e por iso hoxe tamén aprobamos 3 convenios de colaboración con 3 concellos, con Lugo, Trabada e Ourol, para aprobar proxectos con impacto directo na vida dos veciños e veciñas e tamén para mellorar a proxección económica, cultural e turística desta provincia. En primeiro lugar, o convenio co Concello de Lugo é para colaborar co financiamento do Ar de Lucus desta anualidade, do 2026, porque estamos falando dun dos eventos máis importantes de toda Galicia e, sen dúbida, da principal celebración de recreación histórica desta provincia. Unha festa que cada ano trae decenas de miles de visitantes, que dinamiza de xeito extraordinario a hostelería, o comercio e os servizos da cidade, e que contribúe, ademais, a proxectar a imaxe de Lugo e, polo tanto, tamén a da provincia dentro e fora das nosas fronteiras. E dende a Deputación, cremos firmemente no valor do Ar de Lucus dende o seu nacemento e por iso colaboramos dende os seus inicios co Concello de Lugo. E tamén este ano somos a principal institución colaboradora desta festa romano-castrexa cunha achega de 50.000 euros. Esta achega permitirá contribuir á mellora da ambientación da cidade, ao desenvolvemento de actividades singulares como as programadas no Circo Romano e a implantación de puntos violeta, reforzando a dimensión social e de sensibilización desta celebración. Estamos falando dun evento que foi declarado Festa de Interese Turístico Internacional, convertido xa nun dos grandes emblemas de Lugo e da provincia e nunha das mellores cartas de presentación do conxunto do territorio provincial. En segundo lugar, decíamos que había 3 convenios, pois o segundo deles é para o Concello de Trabada, para financiar actuacións de mellora nas instalacións deportivas do Complexo Deportivo Municipal e para construir e urbanizar o exterior dun local multiusos. Son investimentos de máis de 97.000 euros en actuacións que fortalecen os servizos públicos municipais e crean espazos para a práctica deportiva, convivencia e a actividade social da veciñanza. Este é un acordo que permite renovar íntegramente a pista de pádel do Concello de Trabada, que presenta xa un importante desgaste, sustituindo elementos deteriorados e garantindo unhas condicións óptimas de seguridade e uso. Ademais, a pista será trasladada a unha nova localización dentro do recinto para favorecer unha mellor organización dos espazos. O proxecto inclúe tamén a instalación de redes de protección na pista multideporte para incrementar a seguridade dos usuarios e adaptar o complexo ás novas actuacións previstas na contorna, entre elas unha área para autocaravanas. E, por último, o terceiro dos concellos cos que conveniamos a partir da Xunta de Goberno de hoxe é o de Ourol. E aquí para acometer actuacións de mellora na sinalización e dos accesos a distintos núcleos dentro do municipio, que son As Laxes, A Rega, Cadabosa, O Vilar e Requián. Tamén se vai a levar a cabo a rehabilitación do lavadoiro de Labrada, de Bravos, cun investimento total, entre todas estas actuacións, que supera os 268.000 euros. Estas son actuacións, como podedes ver, porque son moitas delas de vías de comunicación, que melloran a seguridade viaria e a mobilidade e tamén a calidade dos servizos, ao tempo que contribúen á conservación do patrimonio tradicional deste concello. En definitiva, 3 convenios que exemplifican o modelo de colaboración que estamos impulsando dende a Deputación, cun apoio real, efectivo aos concellos para contribuir a xerar oportunidades, mellorar a calidade dos seus veciños e veciñas e fortalecer tamén, en definitiva, o futuro da nosa provincia. E eu remato xa con esta información
Contándovos que tamén aprobamos 2 contratacións que suman preto de 100.000 euros e que responden a ámbitos estratégicos de actuación da Diputación. Por unha banda, destinamos máis de 74.000 euros ao mantemento da aplicación informática que sustenta a xestión tributaria recaudatoria e de inspección que se fai dende a Deputación, garantindo así a continuidade dun servicio esencial tanto para a propia institución como para os concellos aos que prestamos asistencia na recaudación dos seus impostos, en este caso, pois, a adxudicataria EBL España Software SLU. E, finalmente, xa aprobamos tamén un contrato por importe, neste caso, de 25.000 euros para a firma Alenti para que organice unha feira agroalimentaria, unha xornada técnica no marco do proxecto europeo agrosocial. Esta é unha iniciativa que permitirá promocionar os mercados municipais, permitirá promocionar os produtores locais, fortalecendo un sector fundamental para a economía do conxunto desta provincia. E todas elas son actuacións destinadas a mellorar os servizos públicos, a avanzar na transformación digital da Administración e a apoiar a promoción económica e de desenvolvemento do territorio. Nada máis, quedo a vosa disposición. Non hai preguntas. Bueno, pois rematamos xa. Disfrutade da fin de semana, que vai a vir con altas temperaturas, pero ademais con alta diversión tamén, empezando pola capital de Lugo. Moitas gracias.